Bueno, gracias Rosa por la presentación. Hola, buenas tardes a todas y a todos. Hay 10 años estuve aquí, en este mismo lugar, leyendo un manifesto en contra de los malos tratos a las mujeres. La semana pasada llamóme por teléfono Rosa Fonteiña y propuxome a escrita y a lectura de una nueva manifestación pública en este mismo lugar, también en contra de la violencia de género. Accedí encantado y revisando los archivos en el ordenador, atopé el texto que daquela, hay 10 años, escribiera, y cal no sería mi sorpresa que después de tanto tiempo, ya digo 10 años, veo que nada cambió, que todo sigue igual, que a violencia de género, os maltratos a las mujeres, siguen existiendo, por decir, en aumento, después de tanto tiempo, sin que ningún políticos, empresarios, juices, mestres, bispos, párrocos e un gran etcétera hagan nada por prevenir e evitar esta lacra. Y a pesar de las denuncias públicas, las manifestaciones, dos esfuerzos de tanta gente por ayudar a las víctimas. Se me permiten, voy a leer o que xa lín hai 10 años, es culto, e que sorprendentemente parece escrito hoy. O texto decía así: Hoxe es xoves, o último xoves do mes. Ahora mismo, mientras estamos aquí reunidos, aquí, hay mujeres en todo el mundo que están siendo violadas, maltratadas, humilladas, acosadas, illadas. Milleiros de mujeres están sintiendo miedo, anguria, terror. Hoxe es xoves, o último xoves do mes. Milleiros de nenos y nenas en todo el mundo estarán aterrorizados, con los ojos pechados, con las manos tapando los oídos, para no escuchar los berros, los insultos, las humillaciones que os seus pais provocan en sus nais. Y lo peor de todo, no quererán escuchar o arrepiante o terrible son dos golpes batiendo sobre el cuerpo de su nai. Pero hoy es xoves, o último xoves do mes. Los periódicos publicarán mañana en sus crónicas y sucesos, por supuesto, a muerte de mujeres a manos de su pareja. Las emisoras de radio, si hay víctimas mortales, claro, informarán de nuevos casos de violencia de género. Las televisiones faránse eco en sus telediarios de algún crimen relacionado con mujeres maltratadas y porán imágenes de manchas de sangre en el chan de algún portal. Eso ten mucho morbo y proporciona mucha audiencia. Y para rechear, darán unos datos estadísticos diciéndonos por la tele: en lo que va de año se ha producido 22 asesinatos de mujeres, tan solo un 3% más que el año pasado, una cifra ridícula comparada con el 20% extrapolable a otros países de Europa septentrional. En fin, una coña verbenera. Hoxe es xoves, o último xoves do mes. Mañá, como siempre, no Parlamento, os políticos, os que supónse eliximos para que nos gobernen, para que fagan e aproben leis que protexan os cidadáns, estarán moi ocupados insultándose entre eles e os partidos nunha permanente loita polo poder, deixando de lado os problemas das persoas, pero transmitindo que con ofensas, mentiras, agravios, inxurias, insultos, humillacións, corrupción generalizada, pódese chegar a gobernar un país ou estar na ONU aprobando declaracións sobre os dereitos das mulleres. Hoxe é xoves, o último xoves do mes. Mañá os xuíces aplicarán as leis, ditarán sentenzas incomprensibles como a de hoxe contra os agresores, castigándoos con ordes de afastamento a 200 metros das víctimas. Mañá cumplirán as súas ridículas condenas moitos maltratadores e buscarán desesperadamente echeos de odio a súas víctimas para matalas ou mutilalas sen que ninguén faga nada por impedirlo. Hoxe é xoves, o último xoves do mes. Mañá nos colexios haberá nenos que maltraten as nenas porque entenderán que é normal. Mañá nas fábricas, nas oficinas, en calquera lugar de traballo haberá mulleres acosadas, humilladas por seres desprezables que baixo o nome de machistas descargarán as súas frustracións sobre as súas compañeiras, as súas empregadas ou as súas subordinadas. Hoxe é xoves, o último xoves de mes. Un día máis do ano, no que dicirlles a todas as viguesas e vigueses
que un grupo de mulleres excepcionais, non podendo manterse á marxe deste problema social, decidiron adoptar xuntas unha postura de loita e de denuncia dos malos tratos e de rexeitamento aos agresores, escoitando e prestándolles atención ás mulleres vítimas dos malos tratos, denunciando a violencia, estando presentes nos medios de comunicación, na rúa, nos xuízos, en xornadas e actos públicos, dando o seu apoio ás mulleres vítimas da violencia. Hoxe é xoves, o último xoves do mes, e como cada último xoves de cada mes, a Asociación Rede de Mulleres Veciñais contra os Malos Tratos de Vigo organiza esta concentración. Gustaríame que este último xoves do mes fose o último día en que existisen agresores, que o respeto, o diálogo, a comprensión, a convivencia pacífica, a cultura e a educación cidadán fosen as bancadas nas que sentarnos todos e gozar dese maravilloso espectáculo que é a vida. Pero mentres ese utópico día non chegue, quero unirme a estas mulleres e a todas as persoas que loitan contra a terrible lacra social, como é a violencia de xénero, a violencia doméstica, a violencia física, a violencia sexual, a violencia psicolóxica, a violencia, violencia. Boas tardes. Bueno, perdón. Non o teño escrito e a maiores quería pedirles a todos os presentes un pequeno favor. Hoxe pronunciouse unha sentencia confusa, unha sentencia que amarga a moita xente, que non hai acordo na sociedade sobre esta sentencia. Eu o que podo pedir, estou me referindo á famosa manada e a sentencia producida hoxe, quero pedirles que no teatro, cando hai algo que desagrada, aplaudimos lentamente. Eu pediría un aplauso lento para ese xuiz ou ese xuiz que dictaron esta sentencia. Un aplauso lento. A continuación se vai a facer a concentración, non sei si tamén manifestación, están aquí a da plataforma de compañeira, na cala estamos varias. Boa tarde, aínda que boas poucas con as novas que temos, a todas e a todas as persoas que os estamos aquí. A concentración que vai a ter a continuación está convocada polo Movemento Feminista Unitario e entre todas, que así como temos que seguir, fixemos esta convocatoria e comenzaremos tan pronto remate a concentración da rede que vai a seguir unha continuación, porque por desgracia é o mismo tema. Thank you.
Yeah.
sufrido violencia ni intimidación e, polo tanto, condenaos só por abuso sexual e non por agresión sexual nen violación, como solicitaban a Fiscalía e as acusacións particulares, que implican, según o Código Penal, que medie violencia ou intimidación. Non podemos tolerar que desde as institucións se normalice a cultura da violación, tal como se desprende da mencionada sentencia. A moza, violada, ao longo do xuicio, tuvo que demostrar a súa inocencia de portas adentro e de portas afora do tribunal, porque non só xulgouse aos 5 acusados da agresión sexual, senón tamén a ela. Non só tivo que demostrar que foi violada, senón que no xuicio paralelo que fixeron algún medios, tivo que demostrar que non o provocou. Non é de extrañar, pois, que no Estado español unha muller sexa violada cada 8 horas, segundo datos do Ministerio do Interior, pero só un 10% o denuncie. As feministas saímos apoiando a moza violada, tanto nas redes sociais como con movilizacións na rúa, mostrando o noso apoio cun berro xeralizado. Nos cremoste, demostrando que a sororidade é a mellor ferramenta que temos o feminismo. O reto non é educar as mulleres para que non sexan agredidas, senón aos homes para que non sexan agresores. Por iso, o feminismo galego e dos diferentes territorios do Estado español estivemos en alerta feminista e pendentes da sentencia deste xuicio. E coñecida a mesma, tomamos as rúas para amosar a nosa máis enérxica repulsa contra o estado de sitio no que se pretende que vivamos as mulleres e que hoxe a xustiza patriarcalizada está afortalando. A resposta do feminismo non remata hoxe. A liberdade sobre os nosos corpos está ameazada. Seguiremos entre todas construindo estrategias propias de autodefensa para sermos libres. Animámosvos a que participedes nas asambleas abertas que se farán públicas. Non imos tolerar que se normalice esta cultura da violación. Autodefensa feministas. Se tocan a un gol.